Sí. Bo día a todos e a todas. Reitero a reivindicación que fixen outro día, porque polo YouTube non se escoitaba. Hoxe eu estou aquí, non debería estar. Pontareas en Común é un proxecto colectivo, eu estou de permiso de paternidade, pero a legislación non é a responsabilidade, por suposto, deste goberno, sino do Estado español. A legislación impide que unha persoa poda sustituir esta concellería e, polo tanto, eu teña que estar hoxe aquí. Reitero que os proxectos colectivos deberían ter a posibilidade de facer estas modificacións puntuais. E, bueno, vamos ao que nos trae este pleno. Hoxe é un día triste para Pontareas, é un día triste porque Juan Carlos González Carrera e a CIP tiñan dúas opcións. Tiñan a opción de sumarse á dereita conservadora, á dereita neoliberal do Concello de Pontareas, ou tiñan a opción de intentar buscar unha alternativa de progreso. Juan Carlos González Carrera deixa claro onde está, onde estivo e onde estará, na dereita social e na dereita económica desta vila. Outra vez, desgraciadamente, volven a gañar os poderes económicos. Os poderes económicos que facían presión, eses poderes económicos que se falou 2 días antes da investidura, que metían presións aos teus compañeiros e ás túas compañeiras, pois hoxe volven a gañar, hoxe volven a entrar sin presentarse ás eleccións. É un día triste, pero tamén é un día que nos permite sacar caretas. Hoxe nos sacamos a careta e a CIP e Juan Carlos González Carrera en especial se saca a careta para demostrar onde estivo sempre e onde vai a estar. Leva sendo concelleiro desde 1995. Eu tiña 4 anos. Cando ti chegaches a este concello, eu tiña 4 anos. Para os máis novos e as máis novas, como eu, tivemos que ir á hemeroteca, tivemos que consultar as nosas familias, as nosos coñecidos máis maiores, para saber a túa trayectoria, para saber a trayectoria da UCPA e do Partido Popular, ler moita hemeroteca, ler moito documento e entender por que hoxe estamos outra vez aquí. A dereita conservadora de Pontareas nunca marchara. Eso se demostrou durante 8 anos, cando había un goberno alternativo. As presións que se exerceron desde a rúa, que son totalmente lexítimas, hoxe se cristalizan neste pacto de goberno, que é totalmente lexítimo, pero que ten anomalías democráticas. Anomalías democráticas porque hoxe gobernan aquelas persoas que non se presentan ás eleccións, aquelas persoas que dopan aos partidos políticos, aquelas persoas que permiten, por exemplo, financiar bailoteas, financiar reseteas en contra da normativa electoral que impide facer esos gastos en campaña. Sería bo que explicárades a Alternativa Ciudadana Independente de Pontareas e en especial Juan Carlos González Carrera como chegades aquí, a quen vades a defender e como financiades ao voso partido político. Vas a pedir perdón polas normas subsidiarias de 2003. Vas a pedir perdón por todo o dano urbanístico que fixeches en Pontareas ata chegar hoxe aquí. Vas a pedir perdón por volver a traicionar a esas persoas que co seu voto votaron a Alternativa Ciudadana Independente de Pontareas para non gobernar o Partido Popular. Estades no voso dereito de pactar con quen consideredes pactar, pero é importante presentarse a unhas eleccións mostrando o que vades a facer. Pontareas en Común así o fai cun proxecto de goberno, cun programa, e ese era o noso compromiso coa cidadanía, e nós sempre deixamos claro que íbamos a pactar coas forzas progresistas, si é posible, evidentemente. A nos gustaría gobernar individualmente, pero é moi difícil eso en Pontareas. E é importante que a xente sepa onde están os bandos, pero a Alternativa Ciudadana Independente de Pontareas non era transparente. En Pontareas non se presenta Vox, e non se presenta porque non é necesario. Porque hoxe estás pactando non só coa dereita económica e social de Pontareas, sino coa ultradereita económica e social de Pontareas. E esta é a realidade. A realidade é que estás pactando con todas aquelas forzas políticas e con todos aqueles poderes económicos que durante moitos anos fixeron que en Pontareas existise o cacicato, a mí me gusta máis chamarlle o cacicastro, ese goberno dos menos contra ese goberno dos máis, das persoas do común. Eu que veño dunha trayectoria política que na miña casa tiven que escoitar moitas veces falar de política, por sorte, eu recordo perfectamente como con 10, 11, 12 anos tiña que dormir con tapóns nas orellas porque en riba da miña casa, e ti o sabes ben, estabades especulando cos nosos terrenos. Estabades especulando cos terrenos que eran rústicos para construir 70 chalés para beneficiar outra vez aos menos. Eso foi gracias ás túas políticas. Eu
como ben sabes, se falamos algunha vez en individual, son daquelas persoas que creen que as persoas poden cambiar, pero desgraciadamente non é o voso caso. E hoxe o demostrades aquí. O demostrades pactando coa dereita máis rancia do Condado Paraganta e me atrevería a decir coa dereita máis rancia de todo o país galego. A mí me gustaría saber se vades a pedir perdón por todo o dano que fixestes. E tamén me gustaría saber se os vosos compañeiros, as vosas compañeiras, realmente están de acordo con este pacto. Se realmente Olaya ou Luís, que sodes novos ou casi novos, recén chegados á política, estades de acordo con pactar con esta forza reaccionaria. Se estades de acordo con pactar outra vez cos inmobiliarias, cos constructores, que van a colocar de novo os privilexios duns poucos por riba dos privilexios da xente do común. E mirade, o punto que nos trae hoxe aquí é curioso, ¿no? Porque demostra unha vez máis para que estamos en política. Algúnas persoas estamos en política para defender a clase traballadora, para defender proxectos colectivos, para colocar os dereitos dos traballadores e das traballadoras por diante. E estamos en política sin pedir nada a cambio, porque levamos moitos anos estando en política. Levando moitos anos estando en política nos movementos sociais, nos movementos sindicais, nos movementos que empoderan a xente común sin recibir nada a cambio, e cando chegamos ás institucións temos a capacidade para renunciar incluso ao salario. Sin embargo, vos non. Vos non. Hoxe se reparten... Sí, un minuto. Hoxe se reparten 8 dedicacións exclusivas máis un cargo de asesor que falaremos despois. Curiosamente, no decreto da alcaldía desta semana se aproba as persoas que van a ser membros da Xunta de Goberno e, curiosamente, todas as persoas desa bancada que non tedes dedicación nin parcial nin exclusiva, é dicir, aquelas persoas que si podedes cobrar por ir ás xuntas de goberno, vades a ir ás xuntas de goberno. Para que a xente non se entenda, todas as persoas que teñen dedicación parcial ou exclusiva, remato, non interesa, non pasa nada, logo continúo. Moitas gracias.